A gañadora dos 1.000 euros da campaña da nai de Ribeira xa conta co seu premio. Os empresarios destacaron a boa acollida desta campaña entre os compradores. A Asociación de Empresarios de Ribeira impulsou un ano máis a súa campaña polo Día da Nai. Había en xogo varios premios, 1.000 euros para gastar nun día e 4 vales de 50 euros para gastar no Hipergadis. Este luns realizouse o sorteo e esta mañá os gañadores recolleron os seus premios. Mais ou menos sei os sitios aos que vou a ir, que intentaremos ir aos comercios, sobre todo ao mellor nos que temos algún coñecido ou así, pero ainda non sei seguro en que exactamente, pero as tendas sí que máis ou menos xa as teño claras. De todo un pouco, verá. Iremos a comer a algún sitio para celebralo. Premiada por unha compra realizada en Chinela. Tamén recibiron os seus vales os gañadores de 50 euros para gastar no Hipergadis e os afortunados teñen xa claro en que os van a investir. Aceite de oliva virgen extra. Para todo o ano. A ver se me cheja. Unas 4 ou 5 botellas de aceite. Non me dá para máis. Sí, para 2 meses ou 3. Pois en pañales. Os empresarios ribeirenses encabezados por Francisco Martínez dan un balance moi positivo desta campaña que incentivou as ventas no comercio local. Este ano a campaña do Día da Nai superamos o ano pasado en 3.600 registros na página da Asociación de Empresarios, con lo cual, distribuindo na quincena que durou a campaña, estamos poñendo por día casi 243 registros. Para nós é unha satisfacción que tamén o comercio e a hostelería se impliquen en estas campañas que levan a dinamizar e que seguir Ribeira teña xente nas calles. Seguimos apostando tamén igual ao comercio local, seguimos tamén polo parking en todas as campañas que levamos a cabo, bonificamos con media hora do parking e tamén queremos agradecer a colaboración da Xunta de Galicia como non ao Concello de Ribeira, que en este sentido tamén está implicado con nós. O equipo de goberno de Ribeira destacou o traballo da asociación e garantiu o seu apoio en futuras campañas. Cada vez estas campañas viene más gente, contribuye más gente, se une más gente. Antes de nada, me gustaría felicitar a todos los premiados, felicitar a la Asociación de Empresarios por la labor que está desarrollando, la Asociación de Comerciantes, porque vemos que cada día a día, estas campañas se van incrementando el número de usuarios, el número de gente premiada, el número que participa en estas campañas. En esta campaña, era la campaña que homenajeaban a todas las madres, es una campaña preciosa, una campaña bonita, igual que se hizo la campaña del Día del Padre, animar a la Asociación de Empresarios a seguir por esta línea. Sempre se van a apoiar todas estas iniciativas que, como se pode ver perfectamente, Ribeira está taigada de xente, que a verdad que tanto hostelería como comercio estáse vendo que hai moito movimento e todo eso podese decir que é fomentado a maior parte pola Asociación de Empresarios e a apoio do Concello sempre van a ter. A Asociación de Empresarios de Ribeira segue a traballar en novas campañas para dinamizar o comercio local.